A seca hidrolóxica que sufriu Galicia durante 2017 pon de manifesto a necesidade de reducir o consumo de auga, ademais dos hábitos cotiás cos que cada un pode contribuir a preservar este recurso limitado. Dende o BNG de Ribeira lembran a necesidade de promover dende as administracións accións de aforro, entre elas evitar o baldeo ou as regas en épocas de seca e poñer coto ás fugas na rede municipal. En plena seca, en este concello había baldeos, en este concello había regas, en este concello houbo durante meses pérdidas na rede municipal de auga potable á altura de Ventín, en Palmeira, donde se perderon centos de toneladas de litros de auga potable. Nós fomos testemunhas deso. A este respecto, solicitan un plan de revisión que permita detectar posibles perdas no sistema de suministro. Como sabedes, os técnicos en este tipo de redes de suministro din que moitas veces máis do 40% da auga se perde polo mal estado das canalizacións, das redes de saneamento. Entón, nós o que pedimos é, primeiro, que Viacoa, que é a concesionaria do servicio de abastecemento de auga, faga un plan de revisión de toda a rede de suministro de abastecemento de Ribeira e que pase os resultados ao Concello. A sensibilización a través de campañas informativas é outra das propostas dos nacionalistas que instan ao Concello a facer un consumo eficiente para dar exemplo aos cidadáns.